Esta é a danza da esperanza, danza capaz de sementar paz. Hombro con hombro pode ser todo, hombro con hombro pode ser todo. Con esta canción celebraron no Colexio Compostelán López Ferreiro o Día da Paz, unha xornada na que se queren destacar os valores de convivencia e non violencia, e que de vez en cando hai algún que outro conflito. Algo hubo. ¿Qué pasó? Pues non sei, a lo mejor por el fútbol hai bastantes cosas, sí. Por el fútbol. O que si teñen claros nenos e nenas deste centro educativo é por que se elixiu esta data do 30 de xaneiro para conmemorar o Día da Paz. Este día morrera. Entón quixeronlle conmemorar como axudara a mellorar o mundo pois o Día da Paz. Era un señor que loitou para que houbera paz no mundo. Todos os colexios galegos celebraron esta xornada con distintas actividades. No caso do López Ferreiro, os pequenos e pequenas fixeron un maratón de lectura do libro O Lápiz Máxico de Malala, no que participou a conselleira de Educación, Carmen Pomar. Eu creo que é moi importante que dende a educación dos máis e as máis pequenos e as máis pequenas, non, que teñan sempre presentes valores como a tolerancia, a convivencia, non, a resolución pacífica dos conflictos, non, o respeito polos demais, independentemente das súas condicións pois étnicas, relixiosas, non, o respeto pola diversidade. E eu creo que, bueno, sobre todo o que decía, non, que resolvan os conflictos dende pequenos, dun xeito pacífico, dun xeito dialogado, en convivencia, e, bueno, e que nos dean exemplos aos adultos, non, que moitas veces son eles e elas os que nos dan os exemplos de como facer ben as cousas. A conselleira animouse a despedir a actividade bailando cos alumnos o son da Canción da Paz do grupo de música infantil galego Mamaca.